que o Partido Popular, que ampara estes intereses citados, ten perfectamente planificada unha estrategia legislativa para que o monte veciñal en Mao Común desaparezca como unha titularidade da veciñanza comuneira, que desapareza de todo o territorio galego. Mediante estas modificacións, a Consellería, considerándose xuez e parte, pode declarar o monte veciñal en Mao Común en estado de grado de abandono. Mais as razóns para declararlo non son de fondo, é dicir, non van a declararlo en abandono porque este esquilmado, porque este socialmente, medioambientalmente deteriorado, non. Van a declararlo por cuestións totalmente burocráticas e administrativas, como por exemplo que unha comunidade veciñal non sea capaz en tempo e forma de nomear unha xunta rectora, ou como por exemplo que unha comunidade veciñal incumpra algún preceito da Lei de Montes de Galiza e da Lei de Prevención e de Incendios Forestales. Debe ser a primeira vez no mundo que nos autoproclamamos civilizado de que o cumprimento dun precepto dunha lei non só implica sanción, cousa que todos entenderíamos, sino que aparellado vai o roubo da xestión das terras aos seus titulares, a veciñanza comuneira. Unha vez declarado este monte veciñal en estado de grado de abandono, a Consellería de Medio Rural entrégalle a xestión a unha empresa forestal privada por un período de 50 anos, nada menos que 50 anos. E durante este tempo, aínda que se subsanasen as causas que provocaron que ese monte veciñal poda ser fora declarado en abandono, a comunidade veciñal non pode recuperar a súa xestión até pasados os 50 anos. 50 anos é un período de tempo posto a dreno, porque na práctica significa a privatización deste monte veciñal, xa que neste longo período de tempo perderase a memoria de que algún día naquel lugar, naquela aldea ou naquela parroquia existiu unha figura que se chamaba Monte Veciñal de Mancomún. Xa pode o director xeral chamarlle como queira, xa pode o director xeral camuflar este roubo como mellor lle pareza, que fica claro que isto é nada máis e nada menos que un roubo do monte veciñal da veciñanza comuneira.